Bos días a todos. Comenzamos o rol de prensa do Consello. Unha vez finalizado, como ven sendo habitual, damos os datos da pandemia. Dende o día de onte hai 2.439 casos activos, 25 pacientes se atopan en UCI, un menos que fai 24 horas, 157 en hospitalización convencional, un menos que fai 24 horas, e o resto 2.252 atópanse baixo vigilancia domiciliaria. Nas últimas 24 horas volveu a falecer outra persona, co cual estamos xa en 2.371 falecidos. 114.466 galegos pasaron a COVID e, por tanto, os datos variaron evidentemente moi pouco dende onte. A incidencia 7 días, estamos en 41,45 casos por 100.000 habitantes, a media de España está en 108,5. A incidencia 14 días, estamos en 76,9 por 100.000 habitantes, España acaba de sobrepasar os 200, concretamente os 200,9. En presión hospitalaria estamos mellor, xa o comentábamos onte, desde calquer punto de vista. Na UCI a ocupación sigue sendo a ocupación máis baixa de toda España. Estamos no entorno do 3% de camas de UCI ocupadas por patoloxía COVID. España está 7 veces por riba, supera o 21,5% de ocupación cama UCI. E en hospitalización convencional estamos no 2,3% de camas ocupadas por patoloxía COVID e a media de España está no 7,84%. Estos son os datos da pandemia. Temos amenazas, o comentábamos onte. Unha das ameazas son as novas variantes e, efectivamente, pois, acabamos de comprobar no día de onte que en Vigo temos a variante da cepa brasileira. Temos dúas variantes da cepa brasileira na área de Vigo. Son casi 30 casos que xa os temos confirmados, de cando menos 3 agrupacións distintas, centradas no ámbito de xente moza, menor de 30 anos, en algún dos casos sen relación coñecida entre uns e outros, que é o que máis nos preocupa. É unha situación, insisto, que nos obriga a redobrar esforzos de cribado. Vamos a facer un estudo minucioso de todos os positivos e os seus contactos, e tamén vamos a intensificar os cribados de forma específica entre a población menor de 30 anos. Necesitamos saber este brote, se é un brote que preocupa e, sobre todo, concretar o hilo que conecta as distintas persoas que están con esta variante brasileira. Son dúas variantes brasileiras, non é unha soa. Como saben, empezamos con unha persona que viña de Perú. Inicialmente non tiña contactos con outras persoas, pero ahora xa, na secuenciación de virus que facemos no Laboratorio de Microbioloxía do Hospital Álvaro Cunqueiro, xa observamos nesa secuenciación que temos 30 casos neste momento e, por tanto, convén, insisto, poñer un círculo de seguridade e, para iso, necesitamos facer un cribado. A Consellería de Sanidade concretará o contido e alcance do mesmo, e o que pedimos é que, sobre todo, a xente moza acuda a ese cribado. Efectivamente, onte tamén o comentábamos, seguimos sin alarma en ningún dos indicadores. Non todo parece indicar que non hai un rebote despois da Semana Santa. Insisto, todo parece indicar. Vamos a ver, en todo caso, os próximos días. Vamos a continuar, por tanto, coas medidas que entran en vigor ás 00 de este venres, publicadas onte no Diario Oficial de Galicia, que, como todo o mundo sabe,
pois o toque de queda se pospón ás 23 horas, así como o peche dos restaurantes que teñan licencia como tales e que cumplan uns mínimos requisitos de control de pacientes e de control de clientes e de control de CO2. Continuamos sempre co asesoramento do Comité Clínico e seguiremos tomando medidas dentro dos parámetros sanitarios que nos permita a pandemia. Seguido no ámbito sanitario, hoxe o conselleiro presenta ao Goberno o plan de recuperación da actividade asistencial. Sabemos perfectamente que durante a pandemia hai máis demoras, non tanto máis pacientes en demora como máis demora media para ser atendidos, tanto en consultas externas como en probas diagnósticas como en cirurxía. Vamos a inyectar 15 millóns de euros ao sistema sanitario público galego para disminuir as demoras de consultas, de probas diagnósticas e de cirurxía. En total, chegaremos a uns 230.000 actos asistenciais extraordinarios, que serían unhas 115.000 probas diagnósticas a maiores, unhas 92.000 consultas externas e unhas 19.000 intervencións cirúrxicas. Este é o obxectivo. Temos que decir que durante a terceira onda non suspendimos a actividade quirúrxica, por tanto, todo isto ven como consecuencia da segunda onda, básicamente, donde o número de pacientes está en situación bastante razonable. A demora media no Servicio Galego de Saúde, a pesar da pandemia, o ano pasado foi inferior a que tiñamos noutros anos, pero o certo, verdad, é que necesitamos recuperar a actividade e para isto vamos a traballar con hospital único, é dicir, caso que significa hospital único, unha resonancia nuclear magnética feita nun hospital comarcal pode ser interpretada por un radiólogo de calquer hospital do Servicio Galego de Saúde. Por tanto, o que vamos a intentar é poñer toda a infraestructura hospitalaria a favor dos pacientes con independencia do lugar onde se atope o paciente. Por tanto, 15 millóns de euros, 230.000 pacientes que van a ver disminuída a súa demora. Espero que nos próximos días o conselleiro xa concrete máis polo miúdo o plan que presentou hoxe o Consello por un valor de 15 millóns de euros. Seguimos no ámbito sanitario, no ámbito da pandemia. Vamos a investir casi 1 millón de euros máis para máis equipamento, máis limpeza, máis informática, máis instalacións, máis esterilizadores de vapor, en definitiva, todo aquel instrumental e material que necesitamos para paliar os efectos da COVID. Deste 991.000 euros, 900.000 se van para a área coruñesa e o resto para a área de Pontevedra o Salnés. Seguimos intentando disminuir o impacto brutal que está tendo a pandemia sobre a economía. E a tal efecto, o Comité de Expertos Económicos e a Xunta de Galicia diagnosticaron como oportuno activar un novo programa financeiro. Activamos un novo programa financeiro de 30 millóns de euros para chegar a apoios financeiros ás empresas que están en situación delicada como consecuencia da crise COVID. Na liña de transformación incidirá no impulso de internacionalización, do reforzo da competitividade a través de digitalización e innovación, mellora de procesos e produtos, desenvolvemento tecnolóxico, profesionalización de equipos directivos e reestruturación societaria. En que consiste? Vamos a formalizar operacións de entre 1 e 5 millóns de euros, xa sexa como achega de capital ou de préstamo participativo. Tanto, en función das solicitudes, miraremos cales son os parámetros axeitados, poderemos participar momentáneamente en capital ou poderemos facer un préstamo participativo entre 1 e 5 millóns de euros por empresa. Para iso é necesario, por suposto, presentar un plan estratégico, é dicir, como vai a reorientarse a compañía para volver outra vez a equilibrar o seu funcionamento e tamén nos ofrecemos como servicio de consultoría gratuita. En definitiva, estos 30 millóns de euros se ven a sumar a un conxunto de 187 millóns de euros que aparecen no presuposto do ano 2021 para instrumentos financeiros, é dicir, para créditos, subsidiación de tipos de interés, créditos a longo prazo, créditos sin amortización durante varios anos,
en definitiva, todo o paquete financeiro do presuposto Galicia fronte a COVID. Dende a pandemia, por facerlles un balance, levamos outorgados 2.500 créditos por valor de 130 millóns de euros. Son créditos de ata 200.000 euros, estamos falando de PEMES, a 7 anos de amortización, incluído 2 de carencia, e préstamos microcréditos de 20.000 euros ata 8 anos de amortización con 2 de carencia. Estos préstamos de 20.000 euros, como se pode imaginar, basicamente é hacia os autónomos. Pois ben, concedimos 130 millóns de euros, 2.500 créditos, e agora inxectamos 30 millóns de euros máis para préstamo participativo ou achega en capital. Presentamos as contas públicas 2020 pechadas, consolidadas, todos os parámetros destas contas que teñen moito que ver, por suposto, coa pandemia. É un exercicio presupuestario en plena pandemia económica. Galicia volveu a cumprir en débeda pública, en déficit público, volveu a cumprir en investimentos, en pago a proveedores. A pesares da pandemia, a Facenda Pública Autonómica, é dicir, Galicia, comunidade autónoma, sigue sendo a comunidade autónoma con máis investimento por habitante e a terceira con menos débeda por habitante de España e a primeira con menos débeda dende o ano 2008 ata o ano 2020. Por tanto, o que fixemos no ano 20 desde o punto de vista de medidas orzamentarias serían 5 grandes decisións. Vostedes foron testemunha directa das decisións que vou a referir. En primeiro lugar, no mes de marzo, a piques de iniciar o estado de alarma, o primeiro que fixemos foi acudir aos bancos ante a incertidume dos ingresos e ante a incertidume da situación económica na que nos adentrábamos, fixemos unha liña de tesourería de 1.800 millóns de euros, co fin de garantir o pago a proveedores con independencia de como evolucionara a pandemia e o seu impacto na economía. O obxectivo era pagar en 15 días naquel mes de marzo. E cumplimos, e no mes de marzo estivemos pagando facturas de media en 14,5 días. Segunda decisión, a recordarán tamén, tomamos a decisión de suspender todos os impostos da comunidade autónoma. En primeiro lugar, hasta o 30 de xuño e, posteriormente, o ampliamos ata o 1 de novembro. Grazas a eso, beneficiamos a 43.000 familias que pediron aplazamento de impostos autonómicos. E grazas a eso, pois, disminuímos a presión sobre as familias que, ademais de ter dificultades para chegar a fin de mes, ademais de que moitas delas aínda non cobraran os ERTEs, pois non deberían de ter que facer fronte ás obrigas tributarias. Terceira decisión, a recordarán tamén, no mes de abril creamos un fondo COVID. Non sabíamos se íbamos a recibir un fondo COVID do Goberno Central. Reestructuramos créditos e inxectamos 100 millóns de euros para a sanidade, para os servizos sociais e para a educación. Cuarta decisión, reactivar as obras. Recordarán perfectamente que discrepamos co Goberno Central cando mandou pechar todas as obras públicas e todas as obras, incluso con algún problema da custodia dos materiais e das máquinas que quedaban sin poder utilizar desde un domingo, cando se decreta esta decisión, e un luns que non había ninguna posibilidad de ir a traballar. Nos fixemos o contrario. Na primeira semana de abril reactivamos todos os contratos de obra e todos os contratos de servizo e todos as subvencións. Reactivamos 100 obras en números redondos. E a quinta decisión, que tamén a presentamos diante de vostedes, foi un plan de reactivación e dinamización da economía galega. Estamos falando sempre antes de coñecer que iba a facer o Goberno, dado que non teníamos todavía ningunha decisión. Aí reordenamos 1.700 millóns de euros do presuposto dos 10.000 e pico millóns da Xunta de Galicia para o ano 20, que mobilizaron outros 1.300 millóns e en total reactivamos a economía cunhos 3.000 millóns de euros. Pois ben, isto foi o que fixemos durante a pandemia. Como comprenderán, dende o mes de abril que constituímos o Comité de Expertos Económicos, todo o que fixemos foi posteriormente ou validado ou ratificado con programas similares por parte do Goberno Central. O Goberno Central non suspendeu o pago de impostos, pero si autorizou o fraccionamento dos mesmos e si inxectou ás comunidades autónomas fondos COVID-19
e tamén inxectou distintos fondos para as distintas administracións públicas. Ben, con estas 5 grandes decisións orzamentarias chegamos ao peche de exercicio 2020. A principal conclusión é, en primeiro lugar, que o gasto extraordinario pola COVID en Galicia con cargo ao presuposto autonómico ascende a 629 millóns de euros. Isto foi o que gastou de forma adicional o presuposto ordinario a comunidade autónoma para facer fronte á COVID. Concretamente, 270,3 millóns de euros sanidade, 115,8 millóns de euros educación, 70,2 millóns de euros servizos sociais e 53,7% emprego. Recordarán que unha parte do primer plan de rescate á hostelería o financiamos con presuposto do ano 2020. Pois ben, aquí están os 50 millóns de euros, 53 de emprego. Por tanto, nós gastamos 629 millóns de euros, recibimos 540 millóns de euros do Fondo COVID Goberno Central e temos un déficit de 90 millóns de euros que suplimos pois co presuposto da Comunidade Autónoma. Galicia gastou 90 millóns de euros máis do diñeiro que recibiu para xestionar a COVID no ano 2020. 629 millóns fronte a 540. Segunda idea, segunda conclusión, esforzo inversor. Nos convertimos na comunidade autónoma con máis investimento con cargo ao seu propio presuposto de España. O feito de reactivar as obras en abril e o feito de saber que a construción era un dos poucos sectores que podían manter a economía mellor que outros sectores que quedaban totalmente aniquilados polo estado de alarma, nos fixo que Galicia gastase o 13,5% do seu presuposto non financeiro en obras e a media de España está no 7,2%. Por tanto, casi investimos o doble que a media das comunidades autónomas. Levamos moitos anos quedando facendo o podium primeiro, segundo, terceiro en investimentos. Este ano, 2020, somos a comunidade autónoma con máis investimentos de todas as comunidades autónomas de España. Segundo íter importante, como pagamos? A media de pagos en Galicia durante a pandemia, durante os 12 meses, foi de 18,7 días, fronte a 34,5 días da media de comunidades autónomas e fronte a 30,4 días da Administración Xeral do Estado. Por tanto, as facturas en Galicia se pagan na metade de tempo que no resto de España. Estamos falando de 14.800 proveedores, de millóns de facturas. Son 14.800 NIF. Evidentemente, un proveedor pode ter moitas facturas da Xunta de Galicia. Estamos, polo tanto, falando de 4.800 institucións, empresas, autónomos, pequenas e medianas empresas, que cobraron por debaixo dos 19 días de media. Pagamos 3.380 millóns de euros en 600.827 facturas. Acreditamos un ano máis que a Xunta é o maior comprador de bens e servicios, a Xunta, como non pode ser de outro xeito, é o maior cliente de Galicia, e, dentro do Goberno galego, temos o compromiso de ser o mellor cliente de todas as administracións de España. Somos o mellor cliente, pero é o que mellor paga, que tamén é unha cualidade importante no momento de ser cliente. Terceira cuestión, control de déficit e débeda pública. Galicia pechou as contas do ano 2020 cun déficit do 0,1%. Recordarán que había un déficit autorizado ata o 0,6% e un déficit referencial do 0,2%. Pois nós non agotamos, por suposto, nin o máximo, nin o referencial, senón que nos quedamos na metade. A Xunta gastou 62 millóns de euros máis co seu presuposto. De acordo coa información do Estado, o Estado solamente admite que gastamos 45 millóns de euros máis, pero como intentamos ser honestos, pois podíamos decir 45, a nós non salen 62. Bueno, en todo caso estamos falando de unha décima de déficit, sabendo que tiñamos o doble de déficit autorizado, incluso de chegar ao 0,6. Pero gastamos 90 millóns de euros máis do que recibimos para a COVID.
máis de 30 millóns o enxugamos con presuposto propio, pero 60 foi o déficit deste ano, insisto, que é unha décima de déficit e, por lo tanto, cumprimento das reglas de déficit público do Goberno central. E en canto á débeda, Galicia pechou o ano 2020 cun diferencial de débeda sobre a media de comunidades autónomas de 7,2 puntos por debaixo en termos de PIB. Somos a terceira comunidade autónoma de España de réximen común con menor débeda pública. Despois de Canarias, Andalucía, Galicia. Un galego debe de media 2.160 euros menos que o resto dos españois. E temos, en términos de ratio sobre PIB, un 19,9% de débeda e a media de España está no 27,1%. Por tanto, seguimos sendo a comunidade autónoma con menor incremento de débeda pública dende o ano 2008 ao ano 2020. Conforme ao Banco de España, a débeda de Galicia é do 3,8% do total de España, sendo Galicia, en términos de PIB, un 5,3-5,4% do PIB español e, en términos de población, un 5,6% de población. Por tanto, tendo un 5,6% de población, temos un 3,8% de débeda, o cual volvemos a acreditar, a pesares da pandemia, e a pesar de ser unha comunidade que non gasta porque pecha o investimento, senón unha comunidade que abre o investimento a tope das súas posibilidades e que paga no menor prazo posible, a comunidade con menos incremento de débeda pública nos últimos 12 anos. Creo que ben vale a pena felicitar a todos os galegos por estes datos que, sin dúbida, nos homologan as rexións europeas que creen que o autogoberno non está só para determinadas cuestións, senón que está para as cuestións máis importantes, que é ser solvente, ter conta da facenda pública autonómica e non adiantar o país hacia as sendas de déficit público crónico e constante e as sendas incluso ás veces de insolvencia. Tamén damos conta da suspensión de pago de impostos, como refería anteriormente. A principal conclusión é que un de cada 5 contribuintes pospuxeron o pago de impostos, xa sexa a 30 de xuño ou a 1 de novembro, que era o autorizado. Autorizamos 2.000 aprazamentos de impostos e na Triga se fixo un esforzo para poder atender e recibir presencialmente, agora que está con estas dificultades de poder ir ás administracións públicas e que atendan aún presencialmente, pois a Triga intentou, deron 54.000 citas presenciais entre o 18 de maio e o 31 de decembro. En todo caso, funcionou moito tamén a autoliquidación por pagamento telemático, o 71% das declaracións, por exemplo, sobre vehículos foron telemáticas, o 40% no imposto de transmisións telemáticas e entre o 19% e o 15% no imposto de sucesións e doazós. Estos son 5 veces máis que o pasado ano. En canto á colaboración e a responsabilidade fiscal dos cidadáns, o 96% das autoliquidacións en sucesións e doazós foron correctas, 96%. O 93% nas autoliquidacións en transmisións correctas. O 98,1% de beneficios fiscais aplicados nas declaracións foron correctos. E a Triga deu a conformidade o 70% das valoracións solicitadas polos contribuintes, 592.000 valoracións. Seguimos, por tanto, con unha disciplina fiscal e cunha honestidade fiscal moi alta na comunidade autónoma, o cual non significa que non haxa bolsas de fraude que, por suposto, temos que intentar disipar. Pero o certo é verdade que estamos en términos superiores ao 95-98% en función de cada imposto. Non deixamos o ámbito económico, falamos de innovación, volvemos a sacar unha cuarta convocatoria para innovación ás pequenas e medianas empresas. Inyectamos uns 2,8 millóns de euros, que van a xerar un total de 5,6 millóns de euros. Son actuacións para pequenas e medianas empresas entre 40.000 e 100.000 euros por proxecto de innovación que presenten. Deben estar aliñadas as actividades de innovación, por suposto, coa estrategia de especialización inteligente, e as actuacións se estenden durante un ano. Son actuacións que financiamos sempre que se executen durante un ano. Levamos dende o ano 2017 financiadas 124 pequena e mediana empresa e microempresa
cun investimento de 10 millóns de euros, 10,6, e cun mobilización que supera os 21 millóns de euros. Vamos a contidos educativos e culturais. Seguimos avanzando e cumplindo no ámbito da educación digital. O Plan de Infraestructuras Digitais na Educación, EduCen. Recordarán, no mes de xaneiro compramos 45.000 ultraportátiles e equipos para 2.000 aulas co obxecto de extender a educación digital aos alumnos de terceiro e cuarto de ESO. En febreiro deste ano volvimos a comprar 55.000 equipos fixos e portátiles, destinados neste caso aos docentes. E hoxe conquerimos un fito, que é que todas as aulas de primaria, de secundaria e de bacharelato en Galicia teñan unha pizarra digital, todas. E para isto compramos 5.000 paneis interactivos para que o 100% das aulas estean dotadas con esta tecnoloxía por un importe de 18,5 millóns de euros. Chegamos, pois, ás aulas que nos quedaban, que era primeiro, segundo, terceiro, cuarto de primaria. Agora todo o ciclo educativo hai paneles interactivos, é dicir, pizarras digitais. Vamos a comprar os 5.000, 17,8 millóns os dedicamos a comprar estes paneis e 665.000 a instalar os equipos. Levamos investidos 135 millóns de euros no plan EduCen, que é facer un ensino digital nunha comunidade complexa con máis de 1.000 colexios e con a metade de todos os povos de España. Comprenderán que a cobertura non é fácil, a Wi-Fi instalar en máis de 1.000 colexios ten as súas dificultades, pero polo que se refire a equipamentos, pensamos que estamos da vanguardia dos sistemas educativos españois. Tres temas en materia de cultura. 540.000 euros para retomar os festivais profesionais de música e artes escénicas. No caso específico de encontros musicais, vamos a destinar 340.000. Se retoma a convocatoria. O pasado ano non houve convocatoria por razóns de que non podía haber ningún tipo de encontro musical. Básicamente, durante a maior parte do ano, agora retomamos. E en artes escénicas incrementamos un 5% o presuposto para chegar a 200.000 euros para financiar este tipo de festivais e actuacións. Isto está dentro do plan de reactivación cultural que, recordarán, aprobamos por un importe de 23 millóns de euros para o ano 21. Queremos apoiar as salas de cinema galegos. A tal efecto, dispoñemos de 350.000 euros. Se trata de axudar aos problemas que tuveron as salas de cinema durante todos estes meses, ben polo toque de queda, ben polo estado de alarma, ben polas restriccións perimetrais. En definitiva, hai unha disminución de ingresos, ademais, houve menos estreos de películas e, ademais, houve un cambio de hábito no consumo audiovisual moi potente con plataformas multinacionais. Pois ben, vamos a subvencionar os cinemas galegos. Operan en Galicia 12 empresas exhibidoras de cinema que dan emprego directo a 250 personas. Das 12, 10 son galegas e 2 son de ámbito estatal. 10 galegas teñen 31 cines e 114 pantallas, e depois hai 2 restantes ata completar as 12 empresas. 10 galegas, 2 estatais, 31 cines, 114 pantallas. Que van a cobrar? Cines de 1 a 3 pantallas, 9.000 euros, de 4 a 6 pantallas, 11.000 euros, e de máis de 7 pantallas, 13.000 euros. Si están en localidades de menos de 25.000 habitantes, 1.000 euros máis. Entendemos que o mínimo que podemos facer por este sector, que, insisto, ademais dos créditos ICO e de outros instrumentos financeiros e axudas, hai unha axuda directa da Consellería de Cultura ao efecto. Creamos un novo museo en Monterroso. Trátase da creación dun museo de centro de interpretación que permitirá coñecer e divulgar tamén a actividade comercial na Galicia do antigo réxime. Tamén albergará esa instalación unha exposición posta en valor de pezas doadas polo crego Carlos Méndez, que é un crego que aporta distintas pezas de distinta intensidade e con distintas temáticas. É un coleccionista que pon a disposición do seu pobo
toda a súa colección. Leva 50 anos adicado a buscar, recoller e catalogar centos de pezas. Este museo está ao carón do camiño francés e se trata de rehabilitar un antigo centro de saúde con 3 plantas e adicalo ao Museo de Monterroso. Con isto serán 94 museos na Comunidade Autónoma Galega. O bono turístico pois non durou máis de 12 horas, está agotado, levamos investido 6,8 millóns de euros. O efecto é evidente que a xente quere sair, a xente quere acudir a hotéis. Estamos falando de xente galega que vai a ir a un hotel galego. Non estamos falando de xente de fora de Galicia porque o bono, dado o peche perimetral, pensábamos que había que incentivar e asegurar que ese bono se pudera executar. Pois ben, isto xa está feito, vamos a seguir traballando co sector. Eu quero felicitar o sector e felicitar os galegos que queiran sair. Nos parece que foi moito máis impactante do que pensábamos. Pedimos disculpas, pero era imposible, eran uns 150 solicitudes cada 5 minutos de media e iso fixo imposible poder atender todas as solicitudes nos tempos que nos gustaría. Os 6 millóns están finalizados e, por tanto, vamos a seguir traballando. A tal efecto, hoxe facemos un convenio coas guías turísticas, coa Asociación Profesional de Guías de Turismo de Galicia, que é a que abrangue maioritariamente o sector. Vamos a afondar con eles na recuperación do sector, facer novos produtos ligados ao Camiño de Santiago, o Xacobeo. Vamos a traballar para facer páxinas web para poder reservar a actividade profesional de un guía turístico e a tal efecto destinamos 170.000 euros que, de acordo coa asociación, os investiremos en a creación de produtos nas páxinas web, en sistemas, plataformas online, etc. E, por suposto, tamén o libro blanco da Guía de Turismo de Galicia. Seguimos no ámbito da cooperación internacional, adicamos outro medio millón de euros para entidades que se dedican á educación para o desenvolvemento e a ciudadanía global. Son ONGs, basicamente, e en función dos seus proxectos poden acadar axudas de entre 45.000 e 25.000 euros. Recordarán, comentábamos fai unha semana, que Galicia foi quen de incrementar un 25% as prazas de discapacidade. Temos hoxe financiadas con fondos públicos 5.400 prazas e tamén os galegos tomamos a decisión de doblar o presuposto en materia de discapacidade. No ano 9 estábamos en 65 millóns de euros, no ano 21 en 126 millóns de euros. Pois ben, a pasada semana aprobábamos un investimento de 8,2 millóns de euros en favor de 13 entidades que xestionan plazas de discapacidade. Hoxe damos luz verde e creamos 35 novas plazas públicas residenciais para atención moi especializada, persoas con discapacidade, con parálisis cerebral e con trastorno dual, que é discapacidade intelectual combinada con enfermedade mental. Son plazas moi complexas, que se necesita moitísimo persoal, moitísimos cuidados, persoal especializado. Creamos 15 plazas de parálisis cerebral en Vigo e 20 plazas no resto de Galicia de trastorno dual, basicamente en Lugo e en Ourense. Este contrato, no caso de executar as súas prórrogas, ten un valor de 6,1 millón de euros e, como digo, son dous tipos de patoloxías complexísimas, moi difíciles. Somos perfectamente conscientes de que necesitábamos crear estas novas 35 plazas de parálisis cerebral porque había demanda desatendida, ou polo menos demanda que non estaba atendida con recursos públicos. O número de plazas públicas residenciais de parálisis cerebral se incrementan un 13%, de 118 a 133. E con trastorno dual se incrementan un 22%, de 90 a 110. Acordos sanitarios. A pasada semana tamén traíamos por 5,8 millóns de euros distintos convenios para financiar entidades que se dedican a tratar enfermedades aditivas. Hoxe ampliamos con 670.000 euros para tratar a persoas con adicción ao alcohol, ao tabaco ou ao xogo. Uns 200.000 euros para a Asociación Viguesa de Alcoloxía Asvidal, unha cantidade semellante para a Asociación Coruñesa Utaca,
para a Asociación das Burgas de Ourense 168.000 e para a Asociación dos Alcohólicos de Ferrolterra 108.000. No ano 20 levamos tratadas 130.000 persoas por problemas de alcohol. Por tanto, non é un tema menor. 130.000 persoas con problemas de alcohol tratados nestos centros significa que seguimos tendo un gravísimo problema co alcohol. Isto non contamos aquelas persoas que non acuden a estos centros, nin contamos aquelas persoas que non queren tratamento como consecuencia da súa adicción ou outras que o consiguen a través de iniciativas privadas. Insisto, no rexistro de actividades públicas estamos en 130.000 galegos tratados no ano 2020 con adicción ao alcohol. Creo que fala por sí solo o número de persoas con este problema. Aprobamos o contrato programa co Servicio Galego de Saúde e a Fundación Pública Urxencias Sanitarias 061. É un dos servicios dos que máis orgullosos nos sentimos, un dos servicios máis útiles, máis eficaces, máis vertebradores e máis resolutivos do sistema sanitario público galego. Foi creado no ano 1995. Ata aquel momento non existía ese servizo e, por tanto, cando un tiña un problema, pois normalmente acudía no seu coche con familiar que conducira ou nun coche dun veciño para que fora trasladado a un hospital, a un centro de saúde. Eso que parece que é a prehistoria, no, eso ocurría en 1994 e anos seguintes. En 1995 creamos o 061. Ese 061 non para nunca, 24 horas, 365 días ao ano. Ten actividade sin mobilización de recursos, é dicir, hai un médico sempre ao outro lado do teléfono para un consello médico urxente, para unha información en saúde, para unha asesoría médica, e despois hai outra parte do 061 que sí moviliza recursos, que sí manda recursos a domicilio, que manda recursos a unha rúa ou manda recursos a un concello a un punto kilométrico de calquera estrada da comunidade autónoma. Temos 121 ambulancias e 2 helicópteros a disposición. 12 ambulancias de soporte de soporte vital avanzado medicalizadas e outras 4 con medicalización de enfermería. 2 helicópteros medicalizados, 107 ambulancias de soporte vital básico e 2 convencionais, todo isto, estas 121 ambulancias, máis 2 helicópteros e a rede de transporte e de asistencia en Galicia. Como digo, toda a xeografía está cuberta as 24 horas e os 365 días ao ano. O contrato entrará en vigor mañá mesmo. O contrato é bianual, 69,5 millóns de euros, 1 millón de euros máis que o contrato anterior. Por tanto, estamos investindo prácticamente 70 millóns de euros no 061 e entendemos que é un investimento eficaz. Balance do programa Resurbe. Creamos este programa no ano 2017. Como saben, se trata de mercar casas en cascos históricos e rehabilitalas co diñeiro da Xunta de Galicia e alugar posteriormente con alugueres tasados esas propias casas. Levamos comprados 71 edificios en Galicia por 31 millóns de euros e estamos a construir 131 vivendas nesos edificios. Hai 10 municipios onde xa estamos executando o programa: Ferrol, A Coruña, Mondoñedo, Vilalba, Ribadavia, Betanzos, Lugo, Ourense e Tui. Nestos concellos, a día de hoxe, finalizamos xa a rehabilitación integral de 15 edificios e entregamos 26 vivendas. 9 en Lugo, 8 en Betanzos, 5 en Ourense, 2 en Mondoñedo e 2 en Ferrol. E temos en propiedade 61 inmobles para totalizar os 76 que acabo de referir, no que vamos neste momento a rehabilitar. Decidimos dedicar 1,5 millón de euros máis a mercar casas en 3 localidades: na Coruña, en Ribadavia e en Tui. Na Coruña 1 millón de euros, en Ribadavia 250.000 e en Tui outro 250.000. Os criterios: ata o 9 de xuño as persoas que vivan ou que sexan propietarias de casas nos cascos históricos de estes 3 concellos poden ofrecer á Xunta de Galicia a súa compra. Queremos que os concellos ir máis rápido, nos gustaría que fora así. Hai moitísimas casas en ruína nos cascos históricos, os concellos deberían declaralas como tal e coa lei de rehabilitación se poden expropiar polo valor catastral. O digo
porque temos ferramentas que se poden utilizar. Evidentemente, esas ferramentas son da administración local e respetamos as súas decisións, pero temos que insistir en que os cascos históricos en Galicia están para conservalos, non para ver como se deterioran. E, por tanto, con ferramentas legais e con presupostos podemos facer cousas para deixar mellor os cascos de como os recibimos. Iniciamos un novo decreto. Elaboración do decreto polo que se regula as entidades de colaboración ambiental e se crea o Banco de Persoas Expertas en Avaliación Ambiental. Isto trae causa do artículo 41 da Lei de Reactivación de Galicia, a Lei de Simplificación Administrativa e de Apoio á Reactivación. Un dos obxectivos é disminuir os prazos administrativos, en estes casos a declaración de impacto ambiental é un dos cuellos de botella que temos en Galicia. Obxectivo, pasar de 5 meses de período máximo a un mes. E a tal efecto vamos a certificar as entidades de colaboración ambiental que cumplan os requisitos que o decreto establece para que podan elas certificar con responsabilidade ante a Administración Pública que cumple os requisitos de declaración ambiental. Se fomenta, pois, unha colaboración específica de alto valor engadido para seguir tramitando os expedientes na comunidade autónoma. E concluímos. Levamos 4 infraestructuras, a primeira delas no Concello de Valga. Mellora da estrada PO 190, 530.000 euros financiados pola Xunta de Galicia e o Concello executará a obra e se queda posteriormente coa estrada, con ese tramo de estrada, como patrimonio municipal e, por tanto, lle corresponde o seu mantenimento e conservación. Convenio Concello Castro de Rei, 400.000 euros para abastecemento de auga, 80% financiado polo Concello, 80% financiado pola Xunta, 20% Concello. Son 400.000 euros que plazo de execución 6 meses, o vamos a financiar en parte co programa RIAT e estamos en disposición de licitar as obras en canto teñamos a documentación municipal. Se trata de proseguir unha obra que xa temos licitada de 630.000 euros, por tanto estamos falando de 1 millón de euros, para darlle máis presión de auga ao polígono industrial de Castro de Ribeiras de Lea e tamén as parroquias que circunvalan o polígono. Outro acordo en abastecemento, neste caso saneamento, Concello de Mos, parroquia de Pereira, 430.000 euros. O Concello financia o 75% da actuación e nós o resto. É unha actuación, polo que se ve, amplia, 430.000 euros, é o que hoxe traemos para un prazo de execución de 4 meses dar saneamento axeitado a unhas 300 persoas aproximadamente que viven en distintos lugares do municipio de Mos. Transferimos unha rúa ao Concello de Ourense, a Rúa Concordia. Isto está dentro do compromiso de financiar o 100% a Rúa Marcelo Macías, con presuposto da Xunta de Galicia, e a cambio o Concello de Ourense asume a titularidade da Rúa Concordia, que era titularidade da Xunta de Galicia. O Concello financiará o 100% da actuación da Rúa Concordia a cambio de que a Xunta financia o 100% da actuación da Rúa Marcelo Macías, que está en obras e que esperamos poder entregar próximamente. E, por último, aprobamos 4 becas para facer prácticas de formación profesional de acuicultura no Instituto Galego de Formación e Acuicultura IGAFA, que, como saben, está situado na illa de Arousa. Se trata de estadías de 2 anos para 4 persoas e destinamos 93.000 euros. Poden participar os titulados en cultivos acuícolas, titulados superiores en producción acuícola, titulados superiores en acuicultura ou técnico medio de operación de cultivo acuícola. O plazo de presentación será a partir da súa publicación de forma inmediata nos próximos días no Diario Oficial de Galicia. Mais nada, ata aquí o Consello da Xunta. E quedo a súa disposición por se houber algún comentario ou pregunta. Grazas. Sí, presidente, boas tardes. En relación con un dos asuntos que mencionou no Consello, sobre o concepto de hospital único que facía referencia no plan de recuperación da actividade asistencial,
Poñía vostede o exemplo de que se pode realizar unha proba nun hospital comarcal e que sexa interpretado por calquera especialista do Sergas. Non sei se tamén se inclúe dentro deste plan de recuperación pois o feito de que haxa intervencións ou probas que se podan facer, digamos, indistintamente en calquera zona de Galicia con independencia da procedencia ou do centro de referencia do paciente. Eso por unha parte. E despois tamén se teñen algún tipo de estimación tanto de consultas, actividade cirúrxica e demais que habería en concreto que recuperar unha cifra, digamos, pois unha estimación. Eso por unha banda. E despois, en relación ao recurso da reforma da Lei de Saúde, onte pois se notificou que se vai abrir a comisión bilateral, digamos, para negociar. Non sei se xa teñen algunha data, e despois se coñecen o recurso en concreto, que entendo que sí por parte do Goberno Central, que é o que se pide que se suspenda da Lei Galega. Graciñas. Grazas. Efectivamente, o Hospital Único significa o que vostede acaba de referir, que nos hospitais comarcais pode haber unha lista de resonancia nuclear magnética, esa lista é grande, o número de radiólogos que se desplacen a ese hospital é pequeno, porque o número de pacientes con normalidade se podían atender con esos recursos. En fin, temos un collo de botella. A cuestión é poñer radiólogos que entren neste programa, é un programa voluntario, programa de tarde, programa remunerado, e os que queran entrar, pois automáticamente se poñen a disposición de calquer paciente de calquer área sanitaria. No caso de cirurxías, pois se hai unha lista de espera específica en un determinado centro e o número de ciruxanos dese centro pois non teñen disponibilidade para facer esa cirurxía, pode, se o paciente así o considera oportuno, pode ser trasladado a outro hospital, normalmente o máis próximo, ao seu domicilio para poder ser beneficiario desa cirurxía. E así tamén en consultas externas. Por tanto, o sistema funciona con ese criterio de unicidade. Hai un hospital único en Galicia, que é o Servicio Galego de Saúde, que está dividido en distintos edificios e en distintos complexos sanitarios, pero o paciente ten unha única tarxeta, que é a tarxeta sanitaria do Servicio Galego de Saúde. Vamos, por tanto, a innovar desde ese punto de vista. Seguro que os casos van a ser menores, porque o número normal de pacientes que vamos a atender, esos 230.000, básicamente serán pacientes que se atendan na propia área sanitaria, pero abrimos a posibilidade para non, digamos, discriminar a pacientes de hospitais comarcais que sempre teñen máis dificultades por a escaseza en algunhas especialidades. Sobre que cousas vamos a incentivar ou a facer fincapé, eu prefiro que o conselleiro explique, porque eu non teño os datos aquí. Pero cando presentamos as listas de espera, recordarán que o número total de pacientes en lista de espera era moi similar ao pasado ano. O pasado ano tivemos a mellor lista de espera dende que hai registros. O que ocurriu este ano non é que se incrementaron o número de pacientes, o que se incrementou é a demora media para ser atendidos. Si antes unha consulta se atendía de media en 25 días, pois agora pode estar en 40. Por tanto, a cuestión é ver cales son as patoloxías que están con maior demora media e actuar en base a criterios de demora media. Eso é o que entendo que en que consiste o plan, que o conselleiro vai a explicar, espero que nos próximos días. Temos que pechar, hai 15 millóns de euros destinados a este fin. Vamos a ver canta xente entra nos hospitais en xornada extraordinaria, xornada de tarde, dado que ahora xa estamos con prácticamente actividade ordinaria plena. Por tanto, xa non hai quirófanos baleiros ou non, temos unha pequena reserva, por suposto, en plantas infecciosos, nas unidades de cuidados intensivos para pacientes COVID, pero o número de pacientes COVID, pois, temos un 3% de camas ocupadas de UCI con pacientes COVID. Tanto, 97% de camas de UCI para calquera outra patoloxía. O 2% do total das 7.000 camas pacientes COVID. 98% de camas libres para calquera outra patoloxía. Faremos actividade pola tarde. Vamos a ver exactamente como entramos neste tema. En relación co comentario que onte fixo o ministro de Administracións Públicas no Consello Interterritorial e que posteriormente certificou nunha carta remitida ao vicepresidente, non sei se chegou pola tarde, non sei, a carta vina a media tarde, o que dice o vicepresidente que acepta convocar a comisión mixta.
Supoño que, se esa é a aceptación, supoño que retirarán o recurso de inconstitucionalidade. Por lo menos para sentarnos e falar. Porque se o que vamos a falar é despois de presentar e de non retirar o recurso de inconstitucionalidade e de suspender a lei, pois a verdade é que esa forma de falar non deixa de ser unha forma de falar por falar. O lóxico, insisto, é que se realmente nunha situación de pandemia unha comunidade autónoma dicta unha lei tipificando conductas e concretando ferramentas para poder abordar a unha persona cuarentenada que incumple a cuarentena. Que facemos ante ese suposto? Podemos, polo menos, poñerlle unha sanción administrativa? Dado que non podemos afectar o seu dereito fundamental de obligalo a manter no domicilio sin unha resolución xudicial, polo menos poderemos facer unha sanción pecuniaria. Do mesmo xeito que un guardia civil de tráfico pode meter unha multa a un señor por exceso de velocidade e non o pode meter na cadea porque se corresponde ao xuíz, nós poderemos ser os que xestionamos os tráficos da pandemia, digo eu. Por tanto, espero de xeito que sexa realmente unha comisión para desactivar ese recurso de inconstitucionalidade e falalo. Se chegamos a un acordo, pois non habría recursos de inconstitucionalidade e se non chegamos a un acordo, pois comprendo que se o Goberno Central prosigue no seu interese, pois o podería poñer. Ahora ben, se esa comisión consiste en falar por falar despois de presentar o recurso de inconstitucionalidade e de suspender a lei, comprenderá que nunca nos vamos a negar a falar co noso Goberno Central, pero xa non é o que todos interpretamos que é hoy. Vamos a falar. Hai 6 meses para presentar un recurso de inconstitucionalidade, 6 meses. Está en plazo o Goberno de España e lle sobra prazo para valorar a presentación dese recurso e o que pedimos dende Galicia é non presente vostede o recurso antes de falar. Vamos a ver se consiste neso ou, pola contra, o que consiste é presentar o recurso, suspender a lei e despois falar. Comprenderá que eso non era o pretendido inicialmente. Buenas. Le quería preguntar sobre el fin del estado de alarma. Ayer el presidente del Gobierno dijo que no podía dejar que las comunidades autónomas recorten derechos y libertades sin la tutela de los jueces. ¿Le parece a usted un argumento de peso para no dejar legislar? Después, sobre las vacunas de Janssen, ¿qué le parece la prudencia de esperar por lo que digan los organismos como la Agencia Europea del Medicamento y su repercusión en el calendario de vacunación? ¿Y esperan poder recuperar las vacunas de Janssen para acelerar el proceso en un corto plazo? Y ayer le comentaba la posibilidad de que en Cataluña iban a espaciar más el tiempo en la segunda dosis para así poder llegar a más población, y ahora parece que también se va a sumar Andalucía. Después del Consejo Interterritorial de ayer, ¿esta posibilidad está sobre la mesa aquí en Galicia? Gracias. Vamos a ver, me sorprende algunos de los comentarios que se han vertido ayer en el Congreso de los Diputados. Primero, se nos dice a los presidentes autonómicos que somos la autoridad delegada y que tenemos que gestionar bajo nuestra única responsabilidad durante todos estos meses la pandemia con todas las decisiones que conlleva, y ahora se dice que no nos van a dejar ejercer lo que veníamos ejerciendo durante todos estos meses. Pues la pregunta es, o usted se equivocó antes o se equivoca después, pero si usted confía en los presidentes autonómicos para ser la autoridad delegada durante el estado de alarma, y esos mismos presidentes ahora no gozan de la confianza del Gobierno, es evidente que no nos merecemos esta desconfianza. Y le faltan 3 semanas para que finalice el estado de alarma. El Gobierno central no tiene ningún instrumento jurídico nuevo para gestionar la pandemia y no se ha preocupado ni siquiera para sentar a las comunidades autónomas en una conferencia de presidentes y coordinar qué podemos hacer y cómo podemos hacer para seguir gestionando la pandemia después de mayo, durante ese mes y el siguiente y el siguiente y el siguiente, hasta que a final de año tengamos una situación más segura. Han tenido un año largo y estamos en la misma situación. Créame, los socios del Gobierno ayer en el Congreso de los Diputados se lo recordaron.
Ya no es un presidente autonómico o varios presidentes autonómicos, que lo decimos, algunos en público y la mayoría de ellos, cuando no hablan en público, en privado. Ya es los socios y el Congreso de los Diputados. Pero, en fin, estamos exactamente igual que hace un año largo a efectos de la gestión de la pandemia desde el punto de vista legal. Yo creo que soy el primero que lo he dicho, no se puede gobernar un país mediante un estado de alarma permanente, no se puede gestionar una pandemia de espalda a las administraciones sanitarias y tampoco se puede gestionar una pandemia sin instrumentos jurídicos adecuados. Y, bueno, pues lamentablemente estamos en una situación de impasse donde cualquier decisión que adopte un presidente autonómico a partir del 9 de mayo pues puede ser impugnada ante un tribunal y puede quedar sin efecto en las siguientes horas o días a haber tomado esa decisión. Y, como se puede usted imaginar, eso no tiene ninguna seguridad, no ofrece ninguna homogeneidad y es un síntoma de descoordinación y de improvisación que creo que deberíamos haber evitado. En fin, sigo insistiendo y no lo hago simplemente por molestar, al contrario. He intentado persuadir al Gobierno, le hemos remitido un texto, le hemos remitido un proyecto, hemos tramitado una ley en el Parlamento, hemos intentado acertar. No me parece razonable esta situación, eso lo vuelvo a reiterar. Vamos a ver, sobre la posibilidad de espaciar la segunda dosis de la vacuna. Efectivamente, esto ha sido tratado. Nosotros en el Comité Clínico se trató. Hablamos con los expertos en vacunas del Comité Clínico y de otros servicios hospitalarios y lo que nos dicen es que a lo menos se debe hacer una diferencia entre los mayores de 70 años y en los menores de 70 años. A los mayores de 70 años lo que hemos consultado y el asesoramiento que tenemos en Galicia es que se le deben de dispensar las 2 dosis en los plazos que marca la ficha del medicamento. En menores de 70 podemos seguir estudiándolo, pero desde luego en mayores de 70 años entendemos que lo más correcto es dar prioridad a esos pacientes para completar la pauta completa de la vacuna. Esto es lo que a nosotros se nos ha trasladado y es lo que estamos implementando. En otros grupos de edad, a disposición, por supuesto, de valorarlo. Ojalá se pueda. Ojalá se pueda. Porque si estamos probablemente en el día de hoy en el 25% de gallegos vacunados con una dosis y, sin embargo, seguro que estaremos en el entorno del 10% vacunados con 2, imagínese usted que podríamos ir más rápido vacunando con una. Y la vacunación con una, pues, incrementa claramente los porcentajes de inmunidad de la persona que lo recibe. Pero, insisto, ojalá se pueda. En Galicia el criterio es en más de 70, pauta completa, y en menos de 70 lo vamos a seguir valorando con los colegas del Consejo Interterritorial y con la sociedad científica. ¿Cuál era? Sí. Mire, estamos bajo la dirección de la Agencia Europea del Medicamento. Ningún presidente autonómico puede dispensar una vacuna de Janssen sin autorización. Lo que sí pedimos es rigor en la respuesta, pero rapidez en la misma. A veces es compatible. Y en este caso creo que es imprescindible, porque se han creado ya bastantes sensaciones poco propicias al sosiego y a la tranquilidad de las personas que están siendo llamadas para dispensar una vacuna. Lo que ayer se nos ha dicho en el Consejo Interterritorial es que hay un acuerdo con Pfizer para que en el segundo cuatrimestre de este año Pfizer se comprometa a mandar a los estados tantas vacunas como las que tenían previsto adquirir a Janssen. Ojalá podamos tener este incremento de vacunas de Pfizer y también, ojalá, podamos disponer de las vacunas de Janssen actualmente paralizadas, porque eso supondría
aproximarnos al verano con un porcentaje de cobertura alta. Pero en este momento no le puedo dar ninguna información sobre las vacunas de Janssen porque no la tenemos. Y, por tanto, no puedo responder a eso con el mínimo rigor que requiere esta pregunta. Sí, boas tardes. Eu quería preguntar sobre o informe que detecta mercurio nos terrenos de Ence en Pontevedra. En que criterios se basea a Xunta para asegurar que non hai que preocuparse por estes vertidos de mercurio que son consecuencia do desmantelamento del Nosa, según di Ence? Quería preguntar se ten a súa administración medidores propios na zona para facer un seguimento e asegurarse de que ese mercurio non chega á ría, como advirte Ence que pode estar pasando. E por que a Xunta non aceptou as alegacións do plan de descontaminación feitas pola Plataforma en Defensa da Ría? Por outra parte, quería preguntar tamén se a Xunta ten intención de impulsar algunha medida para corrixir actitudes machistas na TVG. Gracias. Miren, os criterios son os criterios dos técnicos de Medio Ambiente e a Consellería de Medio Ambiente. A Xunta non ten criterio como órgano de goberno. A Xunta ten criterio como administración pública. E a administración pública o criterio o forman os técnicos de Medio Ambiente da referida Consellería. Os primeiros resultados, de acordo con estes informes dos técnicos de Medio Ambiente, indican que os parámetros dos elementos atopados non superan os límites establecidos pola normativa aplicable. Non obstante, polo que se me dice, se requeriu nova información e ampliación de información a Ence. Por tanto, a Xunta aprobou un plan de descontaminación presentado por el Nosa e se comprobou no seu momento que o proxecto é técnicamente sólido e o que hai que facer é executar o proxecto de acordo co propio plan aprobado, que foi aprobado polos técnicos e que siga a ser supervisado polos técnicos. Insisto, levamos xa algúns días onde requerimos máis información a Ence e máis documentación para ratificar o que vimos ao principio, que non se superan os valores establecidos. Se hai algunha novedade ou se superasen, evidentemente, actuaríamos en consecuencia de forma inmediata. Sobre as actitudes a que vostede se refire, é evidente que cada un é responsable do que dice, responsable do que fai. E cando un dice ou fai algunha cousa que non é correcta, tamén lle honra que se disculpe de forma explícita. Creo que, en algúns casos, que eu teño constancia polos medios de comunicación que así ocurriu, pois así se produciu. É certo que hai outras actitudes machistas de outras persoas, xa sexan actores, xa sexan xornalistas, xa sexan políticos, que en algúns casos non se disculpan. O contrario, non solamente non se disculpan, sino que insisten nas actitudes machistas. Pero, polo que eu sei, polo menos na información que posúo, vin que houbo unha disculpa sentida, explícita, da persona que nun programa da TVG pois non estuvo non solamente acertado, senón que estuvo francamente desacertado. Sí. Non lle podo asegurar, eu lle podo decir o que me trasladan cando se dice que os componentes están dentro dos parámetros axeitados ou admisibles, supón porque están medidos, porque ninguén certifica eso, que non se midan previamente, pero os parámetros dos elementos atopados non superan os límites establecidos, eso é o que se nos dice. Dende logo, si se fixo unha caracterización do solo e un control piezométrico dos solos que ocupa el Nosa, e de acordo con ese control, o informe que temos é que está dentro dos límites establecidos pola normativa aplicable, o cual non significa, reitero, que non se houberan pedido e que se pidan información adicional a Ence. Sí, presidente, volvendo á vacinación, como vería que a Axencia Española do Medicamento lle dera o visto bo o antídoto de Sputnik, tendo en conta a problemática que está xurdindo con antídotos de outros laboratorios? Grazas.
Creo que isto me preguntou algún colega fai uns días. Eu sigo dicindo que en Europa non sobran vacinas, faltan. Evidente. Hai países do mundo cunha renta per cápita inferior á media da Unión Europea que van máis adiantados en vacinas que Europa. Hai algún ex-membro da Unión Europea, como o Reino Unido, que vai máis adiantado que nós. Hai países como Marrocos que ten un porcentaxe de vacinación francamente alto e francamente salientable, sin entrar en determinados países árabes que teñen unha renta altísima. E cando nos comparamos con quen temos que compararnos que cos Estados Unidos de Norteamérica, é evidente que os Estados Unidos de Norteamérica foron moito máis dilixentes que a Unión Europea. Probablemente porque os laboratorios, boa parte deles residen ali, e probablemente porque o goberno americano tivo un maior acerto na planificación e na compra. O certo é verdade, por tanto, que en Europa faltan vacinas, non sobran. Eso sí, calquer suero, calquer fármaco que sexa dispensado en Europa ten que ter o visto e prace da Axencia Europea de Medicamento. E se hai algún laboratorio que non quere someterse a ese control, eu estou absolutamente a favor de que ese laboratorio non pode dispensar ningún fármaco na Unión Europea. Por conseguinte, a pregunta é se Sputnik quere someterse ao control da Unión Europea e a Unión Europea debe de avalialo de forma rápida, coa mesma contundencia e eficacia que no resto, e autorizalo. Eso que, dende o punto de vista sanitario, recomendo. Non teño outro argumentario ni outra información desde outro punto de vista, pero desde o punto de vista sanitario creo que as cousas deben ser así. Muy bien. Sí, presidente. Perdón. Yo quería preguntarle cómo valora el hecho de que desde octubre, desde hace 6 meses, no se reúna la conferencia de presidentes y también si usted tiene algún otro tipo de contacto con el presidente Sánchez durante todos estos meses. Bueno, nosotros hemos pedido reunir la conferencia de presidentes en cuanto observamos que el presidente unilateralmente anunció que no tiene previsto solicitar al Congreso la ampliación del estado de alarma y que tampoco tiene previsto dictar ninguna disposición para gestionar la pandemia sin estado de alarma, automáticamente ya hace semanas pedí que nos reuniésemos, porque creo que es importante, ¿no? Porque, oiga, es que tenemos que gestionar esto a partir del 9 de mayo. Y el 9 de mayo va a seguir habiendo contagios, va a seguir habiendo incidencias 7 días, a 14 días, camas ocupadas por UCI, camas en hospitalización y muertos. Y parece razonable que no podemos pasar de reunirnos cada 7 días a no reunirnos después de 6 o 7 meses. Es evidente que el Consejo Interterritorial hace su trabajo, pero en el Consejo Interterritorial no estamos los presidentes autonómicos. El Consejo Interterritorial tiene sus competencias, pero las competencias de la gestión del Estado le corresponden al presidente del Gobierno central y a los presidentes autonómicos, porque ambos representamos al Estado. Y esto es una cuestión de Estado. No creo que sea mucho pedir reunirse y hablar, porque sin hablar hay pocas posibilidades de solucionar las cosas que requieren una pensada. Y este asunto requiere una pensada. Yo se lo vuelvo a reiterar, no tengo ningún interés en dar la lata a nadie, pero, hombre, después de 1 año y medio gestionando una pandemia, creo que no sería malo el ver cómo vamos a gestionar sin nada. Sería bueno. Creo que es importante, ¿no? Sí, buenos días. Quería preguntar en relación, destacaba hoxe os datos de Galicia na evolución da pandemia, están por debaixo bastante da media española, sin embargo hai unha serie de comunidades, entre elas e sobre todo Madrid, que están os casos disparados. Quería preguntarlle se cree que en Galicia se fixeron mellor as cousas que en Madrid. E despois, unha segunda pregunta era en relación ao que aprobaron hoxe no Consello da Xunta sobre que se reducen os prazos de impacto ambiental de 5 a 1 mes. Quero saber se cree que vostede que nun mes se poden realizar impactos ambientais realmente importantes con obras que moven miles e miles de toneladas a veces de terra. Gracias.
Seguro que me expliquei mal. O que quero dicir é que temos un mes para emitir o informe, non para a totalidade do procedimento. En algúns expedientes de impacto ambiental só a información pública é dun mes. Por tanto, o que vamos a intentar é reducir o informe da Administración Autonómica. Hai moitos países do mundo onde se crean entidades certificadoras. Esas entidades certificadoras estudan os informes das distintas compañías, empresas, institucións ou ciudadanos que solicitan unha declaración ambiental e se fan responsables ante os xuíces e ante a Administración Pública do informe que emiten. Isto ocorre moitísimo, por exemplo, en Portugal. Cando un pregunta por que Portugal é capaz de ter menos burocracia que Galicia, pois unha das razóns é porque teñen moitas entidades certificadoras. Por que a cidade de Porto pode dar unha licencia nun prazo medio de 4 días? Eso en Galicia parece ciencia ficción. Eso está ocurrindo a 120 kilómetros de Vigo. Na segunda cidade de Portugal. Unha cidade que ten máis habitantes que calquera outra cidade de Galicia, o que se refire Porto e o seu interland con Gaia. Por qué? Pois porque ten un convenio co Colexio de Enxeñeiros que visan todas as solicitudes de licencia de obra que se presentan no termo municipal de Porto. O consideran entidade certificadora. A min gustaríame, por suposto, que en Galicia podéramos dar as licencias nunha semana. Sería fantástico, desde o punto de vista económico, desde o punto de vista social, desde o punto de vista do emprego. Sería fantástico, pois, sin dúbida. Todos os millóns de euros que están embalsados nos servicios de urbanismo dos concellos galegos, se alguén fixera a conta, probablemente nos botaríamos a man á cabeza de como é posible que a xente que queira mellorar a súa casa, mellorar o edificio, meter un ascensor, mellorar unha fachada, mellorar un tellado ou construir nun solar, pois que teñan meses e meses para a resposta. Tamén yo aplico a Xunta de Galicia. E, por tanto, tamén a Xunta de Galicia ten que mellorar e este é un obxectivo de mellora que vai plasmado na Lei de Reactivación e Simplificación Administrativa. Cada comunidade autónoma xestiona a pandemia como considera oportuno. Non é o mesmo xestionar unha pandemia cunha densidade de población baixa que unha densidade de población alta. Non é o mesmo xestionar unha pandemia cun aeroporto internacional con líneas conectadas a todas as grandes capitais do mundo que xestionar unha pandemia cun aeroporto nacional, non internacional ou internacional só cunha ou dúas liñas. Non é o mesmo, por tanto, unha comunidade que outra. Non é o mesmo a porcentaxe de inmunización que ten unha población que sufriu unha primeira e segunda onda cunhas enormes contaxios de outra comunidade que preservamos a población e que os contaxios foron menores. O porcentaxe de inmunidade de Madrid, según os datos do Ministerio de Sanidade, está en inmunidade natural, é dicir, persoas que pasaron a enfermedade, está entre un 18 e un 20%. A porcentaxe de inmunidade natural en Galicia está nun 4%. Fíxese, levamos vacinando desde o mes de decembro. Pois o porcentaxe de inmunidade en Galicia é a suma dos que pasaron a enfermedade, 114.000 persoas, máis o 24% da población que recibiu a primeira dose. E para eso, o 24% non está plenamente inmunizado ata a segunda dose. Pois Madrid probablemente neste momento teña a mesma porcentaxe de inmunidade que Galicia sin computar ningunha vacina. Son cousas distintas, insisto, en todo caso cada un ten o seu posicionamento, pero hai que recoñecer que os casos hai que concretalos no espazo, no territorio onde teñen que ser aplicados. Sí, temos unha última pregunta de Alerta Digital na videoconferencia. Buenos, presidente. Buenas. Nosotros queríamos su posicionamiento en el caso de parte de Marlaska a través del inspector general al inspector de policía quedó perdido por denunciar a Eche como agitador de las calles Rojas. En consecuencia de esto, de todo mi apoyo a los antifascistas, en el caso de consecuencia de esto se quemó media España. ¿Cuál es su posición en cuanto a la persecución política que está sufriendo tanto este subinspector Perdiguero como el caso de las de seguridad del Estado por parte del ministro Marcano?
Sí, non se entendeu moi ben que antes se pasou por escrito. Refírese á posición, ao posicionamento do presidente da Xunta respecto ao que ela considera persecución por parte de Marlaska a distintos cargos policiais en a Garda Civil, como Pérez de los Cobos e algún outro, a raíz de declaracións públicas que teñen feito. Hai un caso coñecido por todos que efectivamente foi moi sorprendente o cese e moi sorprendente a resolución que anula o cese. Non é un cese calquera, é un cese dunha persona de unha enorme responsabilidade e dunha enorme trayectoria na Guardia Civil. Non estamos falando de un tema menor. Estou convencido que se o ministro de Interior fora un ministro de Interior do Partido Popular, o Partido Socialista levaría pedindo a dimisión dese ministro e reiterándoa todos os días. O que me preocupa, ademais disto, que cada un ten que dar a solución que considero oportuno, é ser un pouco consecuente e coherente co que pide o seu grupo político agora e o que pediu durante anos anteriores ante supostos similares ou menos graves. Si me preocupa o que está ocurrindo en relación con determinados comportamentos na campaña de Madrid, no barrio Vallecas ou en outro lugar, ¿no? É sorprendente que unha persona que vai a dar un mitin para pedir un apoio electoral se lle chame fascista dende un grupo de personas que o están apedreando. Os fascistas son os que tiran pedras, non os que dan mítines solicitando un voto democrático. É xustamente ao revés. Un señor que interrumpe un acto político, que impide ese acto político e que incluso quere agredir soltando pedras contra un político que está defendendo as súas ideas, sexan compartidas ou non, eso realmente é o que máis se parece a un fascismo. E en España o fascismo non ten cobertura legal. Por tanto, me sorprende que haxa personas que apedrean as demais e que lle chamen fascistas. Non se dan conta que os fascistas son eles. Sería bo quitar desta práctica política en España este tipo de comportamentos, que non os miramos durante a transición, que era un momento máis difícil, non? 40 anos despois seguir falando desto, como comprenderán, un pouco decepcionante. Seguir falando desto 40 anos despois, eso non lle ocurre á maioría das nacións do mundo. Hai xente que fala do que ocorriu fai 40 anos sin saber o que ocorriu, porque nin siquiera existía. Non ten nin idea do que está falando, salvo que prospeccione nos libros de historia, pero, dende logo, experiencia persoal, non sabe do que está falando simplemente porque non tiñamos nin uso de razón a maioría dos políticos actuais. Algúns deles que están...